Ola a todos e a todas, somos Ángel Rivas e Damián Otero. E neste vídeo vamos a falar sobre como se pode controlar a erosión hídrica do solo. Imos estudar como afecta a erosión da auga sobre solos con distintos substratos fronte ás augas de enxurrada e ao arrastre de distintos sedimentos. Neste experimento precisaremos 6 botellas, 3 para o substrato e 3 para recoller a auga de enxurrada. Na primeira botella botamos solo e sementamos centeo. Na segunda temos solo e palla e na terceira solo espido sen cuberta vexetal. Tamén precisamos cordel, cúter, 2 botelleiros de viño como soporte, un obxecto punzante quente, rotulador permanente para poñer o número de cada botella e unha xerra con medio litro para cada botella. Simular un invernadoiro cubrindo o solo con sementes é beneficioso para a xerminación e o crecemento das plantas, porque creamos o efecto invernadoiro, xa que ao regar as plantas a auga evapórase debido ao calor. Ao estar cuberto, a auga retense na cuberta evitando a perda dela. Tamén favorecemos a xerminación porque evitamos a perda de calor. Hai diferencias na auga que cae nos recipientes. Na primeira botella observamos que debido ás raíces do centeo, esta non permite que a auga arrastre tanta cantidad de sedimentos. Na segunda botella, vemos que debido á palla, aínda que hai unha lixeira erosión do solo, parte afriada polos restos vexetais. A auga arrastra algo máis de solo que na primeira botella. Na terceira botella observamos que a auga arrastra gran cantidade de sedimentos. Incluso podemos ver como fai un camiño sobre o solo. O motivo polo que a cuberta vexetal viva retén máis eficazmente o solo é que as raíces suxeitan a terra evitando gran parte da erosión. Os restos vexetais tamén evitan parte da escorrentía, pero en menor medida. A permeabilidade dun solo si inflúe en previr a formación de escorrentía e a aparición dos fenómenos de erosión. Ao haber maior permeabilidade, hai unha menor erosión do terreo. Concluímos que canta máis cuberta vexetal teña o solo, menor será a erosión debido a que non permite que as augas arrastren tanto o solo. Isto vémolo nos incendios, nos que, como se queima a cuberta vexetal, ao chover e non haber vexetación ocasiónase unha maior erosión. Esperamos que vos gustara a nosa presentación. Moitas grazas pola vosa atención.